Bueno, queridos espectadores deste programa, queridos haters que sin vos non seríamos nada, como vedes hoxe estrenamos plató, e que mellor que traer a unha chica que lle encanta tanto Rosa como a min, hoxe ven a cantar, claro, Sara Pérez! Que tal? Moi ben, pois aquí encantada, bueno, no meu mundo rosa como sempre, Sí, verdad? moi feliz de contar comigo, e bueno, vamos a contar un pouquiño a miña historia. Tiña moita gana de traer unha chica, porque si que me din, ai, traedes moi poucas chicas e tal, é moi difícil encontrar, ao mellor, chicas para min que me gusten e que queiran vir. Hai sí que hai moitísimas mulleres en Galicia que fan cousas espectaculares, pero non todas queren vir a contar a Xa, súa a historia. min costoume, Sí. dame moita vergonza, si, nunca me gusta expoñerme no meu perfil de Instagram, nunca subo vídeos meus, nin nada meu falando, Pois ao así mellor a que partir de é todo agora un é reto como un estar boom, aquí. explota todo e empezas a subir vídeos. Aparte que a mí encanta o Rosa, eu sei que a ti A min tamén, tamén. o teu estudio é moi rosita, e Sí. dixo, como non vamos a estrenar un plató con unha chica que lle gusta tanto Rosa? E aparte que hoxe vimos con un look así, as dúas moi parecido, moi Un do mesmo pouquiño sexy rollo, para a verdad? ocasión. Bueno, mira, vamos a meternos aí en cuestión. A pregunta estrella, que é a pregunta inicial que sempre facemos no programa, é ti de quen ves sendo? Porque haberá xente, moi pouca seguramente, que dirá, quen é esta chica? Quen é Sara Pérez? Bueno, pois eu son dun pueblo de Boiro, de Cabo de Cruz. Empecei a tatuar, bueno, eu non sabía que facer, a mí sempre me gustou dibuixar desde pequena. E bueno, cando estaba en bachiller, aí xa temos que encamiñarnos un pouquiño, a mí gustaba moito matemáticas e os números, pero unha vez que fomos de excursión, descubrín que en realidad o que a min me facía feliz era dibuixar, e dicíamos, a hora de encontrar un traballo ten que ser algo co que vos levantedes con ganas de facer e deso poder vivir. E dixo eu, Sí. claro, que podo facer eu que a min gustame solo dibuixar? Estar nunha oficina, pois igual non era o meu. Entón aí, pois cambiei-me, funme por o Artes. Estabas estudiando nese Fun momento? por economía, Ah, en primeiro de vale. bachiller, sí. Entonces volvín a facer primeiro de bachiller para empezar desde cero con artes, e non se iba para segundo con todas as asignaturas pendientes, igual xa íbame mal. Entonces, bueno, empecé a facer retratos a boli, a amigos, familiares, e aí empezaron a decir que se me daría super ben ser tatuadora. E non era algo que tiñas ti en mente. Non, eu non sabía como era, porque naquele entonces tampouco había vídeos, claro, eu pensei que eso, pois non sei, era como unha charcutería, non? Si, era Todo ala. sangre, bueno, tiña a curiosidade, e ao final, bueno, na miña casa, pois, quixeronme encamiñar por outro lugar, e entón fixen maquillaje, body paint, caracterización, efectos especiales, estuve en Barcelona un ano. E logo, bueno, pensei que xa iba ter traballo deso na televisión, porque se me daba moi ben. Sí, porque na tele, en plan maquillando a famosos ou que? Maquillando para programas ou Ah, películas, sí. Ao vir para aquí, porque claro, non tiña currículum, estuve traballando en peluquerías, no Corte Inglés, empecei a automaquillarme, facía vídeos automaquillándome. que aí teñoche que parar, porque mira que casualidade, eu a ti conocinche porque eu fun cunha persona a tatuar, bueno, Sí. conocíache das redes porque che seguía no perfil de Insta no Sí. dos tatus. Sí, sí, sí. Fun con esta persona que se tatuara e despois empezarache a seguir na túa página túa Sí. e dinme conta que ti tiñas unha página antigua de maquillaje que seguía esa página e non sabía que era a mesma persona. Ai. E dinme de conta despois e digo, pero era a mesma. Sí, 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 sí. E eu me acordo que ese día falando me contaras eso, que facías Claro. maquillajes e tal, e digo eu, pero esta conta xa seguía, era a mesma. Pois fíjate, E non sabía que era a puñíame mesma unha persona. calva, e puñíame cornos, ou puñíame orellas. Si, era caracterización. Sí, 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 sí. Ou pintábame como un lobo, eu que sei, cousas, un montón de cousas. Entón, a xente empezou a ver o meu arte e volveron a decir, Sara, ti tes que ser tatuadora, é que o que faz, ou pintaba un lobo en toda a barriga. Sí. E bueno, pois claro, como do maquillaje aquí érame complicado vivir, a verdad. Sí, ao final nos pueblos pequenos, Sí. bueno, E a min como me gusta Galicia moito, pois non veía opción de marchar fora.
que fora sí que habería máis opcións para vivir desto. E nada, fun a aprender, falei con tatuador, estuven ali uns días, e así empecé a practicar en plátanos, en naranxas... En plátano? En plátano. En plátanos como en plátano? Na monda? Na Na monda do plátano? Que bueno, nunca escoitara eso. Sí, porque... Teño escoitado que a xente na piel de porco, ou algo así, pode ser? Sí, pero eso, o cheiro e todo eso, no. No, No. ti alma fina. No mundo rosa eso non entra, non hai cabida para eso. E así foi, e despois con amigos, familiares, empecé así na casa. Empezou a vir moita xente, cada vez máis xente, á miña casa, e claro, despois veu a pandemia. Sí. E empecé a acumular unha lista de espera Ostras. de 2 meses. Claro, eu fun E aí ainda, o sea, e aí xa subías contenido... Eu fixen o Instagram, o perfil, Sí. e empecé a subir os tatuajes que había feito antes de que nos encerraran. Sí. E entón empecé a acumular unha lista de xente para cando... Claro, esa lista de espera aí empezou porque había pandemia e non podías Claro. actuar. Entón era de 2 meses e dixen eu, claro, teño 2 meses, non podo meter a tanta xente na miña casa. Xa. E aí foi cando decidín abrir o estudio. E telo estudio ali en Cabo de En Cruz. Cabo de Cruz, en Boiro. Aínda que actualmente teño 2, en Sí. Boiro e outro en Non Santiago. adiantes cousas. Vale. Non porque o estudio, cando abristes? Despois da pandemia? No 21. O sea, tampouco non levas que 5 anos. Levo 6. Levas 6 anos, en 6 anos xa tes 2 estudios. Sí. Co de Santiago levas... Desde setembro, aínda non fai Ainda non fai un ano. Como se chega porque ao final é pouco tempo, a pasar de tatuar a casa a abrir o teu propio estudio, ao final que nun pueblo pequeno. Sí. É que che veña Xa, xente no de cu do toda mundo. España. Venche Sí, xente, bueno, non sei se de collía- fora de España Collía tamén. un avión, tiñan que alquilar un coche, chegar hasta ali. Sí, porque non é, o sea, os pueblos o que ten, que o medio de transporte e tal. Claro. Como se consegue eso? Cal é o Pois secreto? mira, Que che fai a ti diferente? A clave do éxito, sempre, 100%, é ser diferente, é diferenciarte entre os demais. E eso foi o que fixen. Naquele entonces, todos os tatuadores que había do arredor facían un estilo máis tradicional, liñas gruesas. Aquí, todo o contrario ao que fas ti. Sí. Entón, Porque iso, ao final, a xente que non che conozca, que estea vendo a entrevista, ti fas línea fina. liña fina, microrealismo, conceptual, fago un poquinho así. Claro, son tatuajes son actuales, a verdad, porque antes non existía a liña Si, fina. non se era algo que non se levaba. Claro. E entón iso foi o que marcou a diferencia. Antes ajustaballe moito a tinta aos tatuadores, moito. Canto máis oscuro, mellor. Entón eu empecé con todo o contrario. Nese momento non había... Podía haber, a mellor por España, algún tatuador que fixera eso, pero non se vía tanto. Claro. Agora sí que xa é algo que se ve máis, pero ainda así, ainda que se vexan, Claro, eu xa... ti tes algo que che fai diferente, porque os números están aí, ao final. Sí, a verdad que crecín, bueno, no momento moi bo nas redes, e si, fun, non sei se das primeiras en facerme conocida aquí en Galicia en facer este estilo. E, bueno, pois, pouquinho a pouco fun mellorando a técnica e demais, e chámanme de todos lados de España, incluso por Europa, e estuve en Nova York, tatuando. Sí, vinche no Insta. Sí. E o de Nova York foi, o sea, un estudio que contactou contigo para que foras, entendo. Sí, a manager, bueno, conocí na raíz de outro tatuador, e invitoume a ir ali. E, bueno, igualmente, pues, sempre están escribindo, pues, que si un estudio dos Ángeles, outro de Miami, e, bueno, logo por Europa de Suiza, Londres... Pasa que estou moi cómoda aquí, o feito de marchar, coller un vuelo... A ver, en Galicia vívese moi ben. En Sí Galicia que é vívese certo moi que ben. é unha semana e a xente di, bueno, que guai que podes ver mundo. A experiencia, entendo, non sei como sí, funciona eso. Eso vas a gastos pagos? Non. Pagas ti? Cada un. Pero o que ganas ali, o sea, ali metes ti as tarifas, como funciona eso? O estudio quédase cun porcentaje do que eu fago. Pero ti os precios ali entendo que cobras máis que tatuar aquí. Sí, ali. Pero claro, tenche que compensar porque ao final viaxar ali e estar ali unha semana carísimo. Claro. Bueno, suerte que ali en Nova York teño familia, entón estuve
aforrei en ese aspecto. Bueno, ben. Sí, sí, sí. Ben, E ben. bueno, ali as propinas de maravilla, Sí? Sí, Canto? a mi má, pois mira, tatuei a un chico que tatuaba na fábrica de gafas de sol de Tom Ford. Ostras. E, bueno, acabar o tatuaje meteume $90 no bolsillo para min. E dime, gustan as gafas de sol? E eu, sí. En inglés, diríacho. Sí, sí, bueno, como eu I pouco like inglés. your sunglasses, no? E abriu a mochila e tiña 20 gafas de sol e dime, escolla que caídas. Que dis, sí? Sí, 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 sí. Ostras. Unha pasada. Os españoles somos uns puñeteros agarrados. Eu dicíalle, no, porque, o sea, xa o tatuaje para min era moi caro con respecto aquí, o que se paga en Podese España. dicir E eu, precios. no, gracias, pero no, está ben pago. E logo, a seguinte clienta duplicoume o precio do tatuaje. Pero en plan propina ou pagoche? De propina, pagoume o doble. E depois xa, no terceiro cliente, xa cando me veu dar a propina, eu xa estaba esperando. Eu, Sí, ti, agora sí. Xa me acostumbrei. Claro. Pero ves, diste en Galicia vívese moi ben. Pero ir unha semana así cada un par de meses, só polas Está moi propinas, ben, vale a pena. Sí, E que lle dirías a esta xente, porque a min hasta saquei unha canción hai pouco con Nando, que me dixases que o conocías, non? Que era veciño. E hai unha frase que dicimos na canción que é como reivindicar que en Galicia tamén se pode triunfar, porque a canción di vivir na aldea, como que hai xente que di que vivir na aldea non triunfas, que para triunfar hai que salir fora. E ti non salir, a ti non te fixo falta salir daqui para triunfar, ao Sí, final. eu penso, non sei se é cousa miña ou se o pensa máis xente, pero aquí non nos solemos apoiar uns aos outros. Sempre é mellor o que ven de fora Sempre. que Eu o que concordo está aquí. totalmente Sí, con sí, eso. sí. A min dime moita xente, eu conozco un tatuador que é buenísimo, que o chaman de todas partes de Europa, que vai aquí, vai Pero alá, se ti vai tamén alá. vas. E dixolle eu, pero se tanto ten que viaxar é porque non ten traballo no seu sitio, ten que buscar por outros E lados. ti telo. Eu teño aquí, eu estou cómoda aquí, pero bueno, de vez en cando vou. Pero E vas porque che apetece e Pero tal, eu pero ainda que aquí- non foras, ibas a ter traballo claro, igualmente. eu aquí teño o meu estudio, é todo para min, cando vas a outros sitios tens que pagarte ti o Sí, hospedaje, e o vuelo, comer, é todo. Entonces, bueno, será que moito traballo non teñen. Entón, claro, comparanme así con xente e eu penso que hai que apoiarnos máis entre nós. Sí que penso eso. Sí, É como, eu creo que tamén que hai xente daqui que é como que non se valora todo o que debería, e xente daqui é o que dis ti, como que non valoramos o que temos aquí e sempre lle damos máis mérito aos de fora. sí, sí, sí. E hoxe en día en Galicia está habendo moita xente en moitas ramas que está pegando uns pelotazos e aínda así é como que... Xa, non ten mérito. Ou que se olvidan despois cando van para fora de onde son, Xa. de onde veñen, sabes? É como que non nombran... Pero eu penso porque hai, hai ao mellor celos de que lle vai a mellor ao veciño ou así. E eu sempre intento apoiar a toda a xente, alegro moito cando alguén triunfa, por exemplo, agora hai un cantante gallego que está indo moi ben e eu alegro moito deso, sempre felicito a todo o mundo. Quen, que podes dicir? E que hai dous que están aí moi... O que non son nove louro. Sí. Sí. Entón, eu penso que iso é moi bo apoiar as pequenas empresas que xa as grandes xa lle vai moi ben. Sí, sí, temos que pero, apoiar. bueno, falámoslo antes da entrevista, que hai moita envidia tamén. Sí. Non te preocupes en envidiar aquel. Pensa porque el lle vai ben e a ti non. Exacto. Non? Sí. Fai a mellor Intenta mellorar, ese en tempo vez de que intentar gastas pisar. en... Sí. De feito, mira, eu cando vou fora, así pues relacionome con tatuadores, artistas que son o máximo do máximo. E invítanme ao seu estudio e dinme, Sara, foi un placer ver os teus tatuajes en directo. A verdad que foi dos mellores tatuajes microrealistas que vin. Tal. flipas que che dixan eso. Flipo, quedo tan contenta. E en cambio, compañeiros de por aquí da Redonda, nunca, nin que bonito tatuaje. Nunca. Pero porque lle dá envidia. Porque pensarán, dalle rabia que o mellor o fajas mellor que eles, pois non lle van a felicitar ou non lle van a...
Non sei, pero Xa. temos esa cultura aquí de... Pasa mellor como cos influencers. Xa. Bueno, influencers ou xente que fai Sí. contenido en redes, tal. Que hai aí como un ambiente raro, unha rivalidade. Sobre todo eu vexo en xente que fai contenido en gallego, vexo como que hai dous bandos. Eu os vexo moi diferenciados, os que fan un contenido en gallego normal chamo eu a maneira que teño de falar, máis da calle ou máis de toda a vida. E ao mellor outros que fan un contenido en gallego máis normativo, que hai aí como un... joder, hai que apoiarse entre todos, Xa. todos falamos gallego, non sei, ao mellor é Xa. unha cousa que percibo eu e o resto non, sabes, pero... Xa. Non sei, hai unha rivalidade, unha toxicidade rara. Sí. E mira, estabas falando antes de que tiñas unha lista de espera de 2 meses. Isto foi na pandemia. Sí. Pasaron da pandemia, iso, 5, 6 anos. Canta lista de espera tes agora? Pois, agora, bueno, traballo baixo agenda cerrada, abro a agenda cada ano, abro pois, mira, resulta que eu abría por correo, collía X número de correos que me chegaban en media hora e pechaba. Depois, claro, uns correos entraban antes que outros, era un lío. E creei un formulario desde unha página web. E aí, pois, habilitaba Si que o sacastes agora hai pouquiño, non? Sí, bueno, varias veces cada ano. E fago desde unha web, e satúrase, cólgase a página web. Entón, dixen eu, o ano anterior, vou non facer presencial, porque hai xente que nunca conseguir cita, entón, así todos os que veñan ao meu estudio, doulles a cita xa no día. Bueno, Non te podestes imaginar que iba a haber unha cola Mima, mundial, unha tipo cola. concierto. Daba a volta ao edificio, á calle, por Pero ali ten que molar abaixo. moito que vexas, porque ao final os números están aí, pero non os ves físicamente. E cando ve a cola de xente, non flipastes. Mima. Eu É cheguei... como toda esta xente ven Mira, por é min. máis, eu chegábamos, era ás 10, non? Eu cheguei ás 9 ao estudio, bueno, pois chegaba ás 9, E xa había como 10 personas, e a primeira persona estaba cunha silla e cunha manta. Que bueno, Porque levaba ali, levaba sabías ali desde que Desde hora. as 7 da mañán. Tipo concierto. Pero iso... Antía era. Antía, se non está vendo, non sei quen é, pero bueno, ela seguro que sabe. Pero é moi heavy, o sea, non che sube unha cousa polo corpo de... Toda esta Daba xente ven por vergonha, min. porque claro, fun a aparcar, depois tuve que baixar do coche, pasar por diante da xente da cola. Porque era en Santiago ou en Boiro? En Santiago. E claro, unha vez que xa nos puxemos a eso, foi un non parar, desde hasta as 8 da noite, dixemos hasta aquí. Os siguientes, vamos lle dar unha tarjetiña e poñémosvos en contacto con vos para darvos a cita, pero non a podíamos gestionar O aí. sea, presencialmente, canta xente pudo entrar ese día? 200. 200 persoas. 200 á cola. E despois por web tamén entrarían cousas, ou non? Ao día seguinte habilitamos un formulario con pouquiñas plazas, con 20 personas ou así. O sea, abres a agenda, ti podes dicirlo ca boca grande, ti abres a agenda un día ao ano. Un día Un día ao ano. É unha pasada. E un día ao ano, enchelo ano de traballo. encho ano. O sea, como se consegue eso? A ver, é certo que... Pois dime ti que tatuador de Galicia fai eso. Xa. Fai no algún? Non, que non fai ningún, creo. Que eu sepa. No. E despois vamos aos de fora a darlle bombo. Sí. É unha muller, ollo. Porque non hai moitas, ou polo menos en Galicia, que eu conozca, mulleres tatuadoras así moi conocidas. Sí, a ver, conocen o meu traballo, pero eu xa sempre me intento manter ao margen, polo que dis tío, que falábamos antes de que se poden meter con uns ou con outros, eu quero me manter ao margen personalmente para que non opinen nin de mí, nin nada, que só lo podan criticar os meus tatuajes. Xa, non te queres expoñer Eu ti como non- persona. E nunca che animaron a eso, o que estamos facendo Sí, hoxe. claro, hai xente que busca... Bueno, eu non teño outra cuenta personal e non me sigo para que non me la sempre, ainda así hai xente que me busca e eu, claro, no meu traballo son formal, tal, pero depois eu voume de festa e a mí non me gusta que... Pero que problema? O sea, eu enténdoche, porque a min pasoume, ao final ti non te vas a comportar igual Claro. nun traballo que fora do traballo. Pero a xente tamén ten que entender Xa. que tes vida, o sea, unha vez que por dime- traballar ali, non podes ir de festa, Unha non, teño vez que... Dime unha, pero ti cando sales de festa bebes algunha copa? E eu,
bueno, pois sí, o normal. Pero logo que mal hai. E di, no, é como che vexo así tan boiña, tan tal. Terá que ver unha cousa Non me coa va outra. ben. Sabes o que me chama moito a atención? Porque a min pásame, e dixo, non sei se é algo da miña personalidade que me pasa a min sola, pero dixo, nunca hai unha cousa que lle pasa a unha persona sola. É como que dúas personalidades están dentro de min, porque a min me gusta moito o rollo do tacto oscuro, teño unha personalidade moi forte e tal, pero depois o rosita e as cousas así, sabes, é como que non son compatibles, Sí, sí, sí. e ti tamén és como moi dulce, moi tal, moi rosita, pero pois eu que che sigo nas redes tal, encanta o tecno, é como pum, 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 é todo o contrario. Vamos aos festivales, sí, sí. Pero, o sea, é compatible, porque eu Sí, sí, sí. dicía en min, pero como me pode gustar Claro, unha porque a min cousa tal, pero gustame depois o rosa. a estética, así máis cookie, Sí. non sei, todo moi mono, pero sí que me gusta a caña. Claro, é como o que dixo eu, son como dúas personalidades que son superopuestas, pero que compaginan moi ben. E como a mí me pasa, dixo, mólame moito encontrar outra persona que tamén lle pase eso, sabes? Que bueno, pois, era unha cousa que tiña moita curiosidade, o de que solo con un día que abres a agenda, xa... Agora, claro, eu antes o que máis atuaba eran cousiñas pequeniñas, que si unha palabra, un sol, unha ola, e agora pídenme cousas máis elaboradas. Entón, que pues, un tatuaje lévame 4 horas. Entón, ao mellor xa só podo tatuar 2 personas ao día. Xa, é que... Entón, claro, encho máis a agenda con menos personas que antes. Xa. Cando abristes o estudio en Santiago, o sea, como foi o paso de decir, vou abrir... Bueno, pois resulta... Imagino que foi unha decisión moi pensada. Sí. O estudio de Santiago abrímolo eu e a miña parexa en conxunto. El, bueno, despois de empezarmos xuntos, el empezouse a meter un poquinho no mundo do tatu e el borra tatuajes. Ti falos, el borros. El borra, sí. Pero el non borra os teus. El borra os outros. Bueno, cada vez iba tendo máis xente, empezou tamén ali en Boiro. E claro, había xente que non conseguía cita comigo, íbase a tatuar a outro lado, e depois viñan a borralo, o que fixeron no outro lado, depois que eu lle fixera ben, sabes? E claro, pensando, eran clientes que estábamos perdendo. Sí. E dime el, Sara, é que por que non abrimos un estudio onde nós traemos tatuadores e aí, en vez de ir a outro estudio facelos, fanno no noso estudio? Sí. E estar el borrando ali. Tamén. Que era a idea, imagino. Sí. Que nós alegrámonos de que haxa moitos tatuadores, porque el ten moito traballo cada vez máis. Claro. E entón fixemos eso. E claro, en Boiro non podía ser, porque os tatuadores veñen, teñen que coller un avión ou o tren. Si, teñen que ir a un sitio céntrico onde haxa conexións. Claro, onde haxa mellor transporte público. Entón, era nunha ciudad. El prefería en Coruña, porque hai moita máis xente, pero Coruña xa nos quedaba moi lonxe. Entón, decidimos Santiago. O local, o sea, eu nunca estuve físicamente, teño que ir. Está nunha zona increíble. Sí, está no centro. Enorme. Ten moito ventanal. Pero a reforma deso foi monumental. Sí. O sea, fixástelo todo. Quixemos... Antes era unha tienda de vestidos de novia. Sí, sí, sí. E quixemos transmitir... bueno, cando entras a un... Bueno, vas facer un tatuaje, xa a persona vai nerviosa, se é a súa primeira vez, tal... Entón, queríamos que lle transmitira tranquilidade, un sitio limpio, porque moitas veces son locales oscuros, calaveras... Sí, moi cargado de cousas, sí. Xa che aterra un pouquinho. Que non vai contigo para nada. Non. Entonces, buscábamos transmitir eso, e tamén, pois, que fora algo máis elegante, máis diferente ao que hai. Si, decidimos facer pois, en tonos neutros e tal, hasta forramos as camillas para diferencialas, que de normal son negros, fixemos sí, marróns, bueno, fixemos todo un cambio 100% diferente aos que hai. Isto contesta o si queres. O local alquilástelo. Si, temos alquilado. E a reforma, o sea, foi toda, integral. Sí, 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 sí. Canto
Pudeste chegar a gastar en esa reforma Mima. a pros. Isto é tipo como ela, o programa de Broncano, non? Dinero del banco, dinero da reforma. Pois, bueno, é certo que subiron moitos materiales. Sí. Non, é verdade, é verdade. Tamén contratamos a un decorador e todo eso, bueno, pois nós pedíramos un préstamo, porque aparte diso tuvemos que estar pagando alquiler desde febrero hasta septiembre que abrimos. Claro, para facer a reforma. Sí. E non... Porque hai Sin- moitas veces, bueno, pois a que fala a reforma non che cobro alquiler durante X tempo. É que non nos cobrou o alquiler, é que nós collemos o local en outubro, entonces non nos cobrou hasta febrero. Pero claro, de outubro, pero de febreiro a setembro, De- pagar o local sí. e non poder usalo. Claro, tuvemos que estar pagando, traballando, solo eu e Sí, el. pagar a reforma, ao Sí. final. Bueno, pois pedimos un préstamo foi o doble ao final, o préstamo. O doble, o sea, o doble do que tiñas pensado gastar. Sí. Pois pedimos un préstamo de 50.000. E gastaste o doble. Me cago. E non che deu así un pouco de tal, meter tanta pasta nun local que non é teu? Bueno, é para traballar, é para Sí. estar a justo, onde vamos estar todos os días. Bueno, pois eu penso que actualmente hai que invertir en Sí, na eu son a decoración, primeira sí, que animo a xente a tal. Pero sempre dá un pouco de... Sí. Pero bueno, eu creo- Está rentando, está dando os seus frutos. Pois mira, temos moito que pagar. Entonces, eso vai moi lento. Din que hasta Xa. dentro de 2 anos non se ve moito beneficio. Pero, ben, está indo ben. Está indo. Está indo ben, porque canta Sí, xente sí. tedes agora traballando... Pois, viñeron tatuadores, eu non sei se xa 30 tatuadores. Pero 30 de diferentes. vir. Pero en Sí. plantilla fijos tedes xente Es- fija ou rotan? Estamos Sky Black, Natalie, Ailon, Alberto, eu, Nadine de Boiro, Carlos borrando tatuajes e o manager que fai piercings. 7 personas. Sí. 7 personas en plantilla. Sí, non todos os días, eu a veces estou traballando en Boiro, e eles, pois, de vez en cando, teñen as súas citas, non teñen todos os días Xa. cheo. Xa, pero... Temos 6 camillas aí, bueno, xuntámonos, intentamos cadrar para ter a camilla para nós e para os que veñen de fora. Vale, as citas de Santiago non as manejas igual que... O sea, non é o mismo pedir unha cita contigo, que é ese día ao ano, que co resto de tatuadores. Sí, claro, nos anunciamos cando veñen eles, ou se nos preguntan para facer un tatuaje, recomendamos, pois mira, para ese estilo vaiche mellor este tatuador ou outro. Porque os que tes, cada un fai un estilo diferente ou todos fan estilo máis ou menos parecido ao teu? Parecido, pero bueno, pois hai algún que se centra máis en palabriñas, en línea máis finiña, outros fan máis elaborado, outro fai máis black work, cousas máis grandes. Non tes a nadie que faja isto. Non, eso non, pero queremos, estamos abertos a todo. Sí. Si queremos coller un tatuador de cada estilo. Ah, que pois faga mira, ben. fala a cámara, si me estás Sí. vendo é que queres traballar con nós. Sí, a verdade Requisitos, que, pides algo especial. requisitos, facelo ben. Home, evidentemente. Levarse ben cos compañeiros, que iso é moi importante, e ter ganas de seguir aprendendo e avanzando. Claro, porque a ver, unha cousa é... eu creo que é moi importante cando abres un negocio é ti non podes vender só o que che gusta a ti. Eu creo que tens que vender o que lle gusta a xente, porque ao final é a xente a que che vai vir a comprar. Claro. E ao mellor a ti este estilo non che gusta, pero sí que hai xente que sí, é por que non? Sí. É unha opción máis. O que pasa é que sí que é certo que hai xente que di, a min o estilo tradicional non me gusta, tal, moi negro. O que pasa é que estamos acostumbrados a ver tatuajes que non están moi ben feitos, porque en realidad é un estilo super bonito. O que pasa é que se o fan cunha liña expandida, acaba sendo un borrón, pois a Xa. xente cree que non lle gusta ese estilo, pero, bueno, eu teño unha flor así, como dese estilo, un poquinho máis finiña, non é tan como os finos. e din, pois gústame, bueno, Claro. pois gusta, e ao final É que ao final a línea máis gorda
Non quere dicir... Claro, que depende quen cho faga. Claro. Depende como estea feito. A Sí, min, sí. todos os que teño, fixemos un chico que antes tatuaba na Coruña, en Catatumba, que se chama Pérez, Iván Pérez, e agora ten un estudio en Sada. Ajá. E sempre, non sei, como que conecten tamén, eu creo que é un... Cando vas a facer un tatuaje, ou eu polo menos tens que tamén conectar ca persona, porque se vas a facer algo grande estás moitas horas ali Xa. ca persona. E Sí, depois sí, sí. quitando un que mo fixo un chico en Santiago, Diego Rúa, Ujú. este daqui, o resto fixomos todos Pérez, é moi Sí, ben. sí que hai moita xente, pois, por exemplo, que ven donde miña e quedou contenta e ao mellor pois, non consigue cita e dixo, bueno, pero vai vir este tatuador que fai moi ben e di, non, pero eu estou a justo contigo e xa quero contigo, Claro, é que... xa me entendes os meus gustos. E sí que é certo que unha vez de que xa vou conocendo a persona, xa sei que o que lle vou a preparar xa lle vai encantar. Xa, porque Sí, xa o conoces, sabes claro. os gustos. Falando eso, cartos da reforma, xa... Fostes bastante generosa, que destes un dato, pensei que non ibas a tal. Anualmente, ti, canto podes ver. chegar a... Abrindo cita un día, canto podes chegar a... A ganar. Sí. Aproxima... que non ten que ser... Bueno, a ver, como todas as empresas, teño dúas cuentas, bueno, aparte do estudio, non? Que do estudio, pois, como leva aberto pouco tempo, pois, eu teño a cuenta miña da empresa, Sí. meu dos tatuajes, e logo teño a miña cuenta personal, Sí. donde eu ingrésome un Sí, como unha sueldo... nómina. Unha nómina, un Sí. sueldo mensual á miña cuenta personal. Sí. Na outra eu vou acumulando cartos, unha vez pois para gastar de material Sí, e demais, normal. e unha vez de aí vou acumulando, vou pagando deudas que teño, vou Sí. adiantando. Entón eu podo che dicir o meu sueldo mensual que teño. Pero se non vale. Porque claro, dis ti, eu podo facturar tal, pero claro, a miña nómina é de 2.000 euros ou de 1.500. Bueno, pois por aí. Tes unha nómina de 1.500 ou 2.000 euros. De 2000, sí. Bueno, tes unha boa nómina. Sí, bueno, Te pagas ti misma, pero bueno. Pero así, a bruto, como empresa, acaba o ano e a empresa canto pudo... Mima, ui, eso paso palabras. Dous, pero en plan, en ceros. Ai, non, un cero. Bueno, pero pode ser 90.000. Non? 90? Pode ser. Pode ser. Non, deixámoslo aí. Chita la nómina, pero vai ben. Sí, vai ben. O sea, ti podes vivir abrindo un día. Sí, sí, O sea, abrindo un día a gente, que se non abrindo un día a porta. Eso, sí, estou moi contenta, verdad? E bueno, é certo que non gasto nada, todo vai pa a hucha, para ter unha casiña o día de mañán, e entón, bueno, vou aforrando. Bueno, vas aos festivales, que che vexo eu aí tal. Festivales, sí, non podo ter queixa, verdad? Bueno, a ver, hai que ter algún vicio tamén, non é só traballar, porque traballas moito ao final. Traballo, sí, moito, verdad que para poder soster dous estudios hai que traballar. Sí. Non se teñen así do aire. É esta xente que che dicía ao principio, non? Que comentabas que a familia ao primeiro non quería que fueras por aí. Ahora que ve todo o que conseguistes, un din, pois sí, que rapaza... Sí, bueno, agora están máis orgullosos. A ver, normal. Por exemplo, meu pai que traballa nun barco, ao mellor falando de tatuajes, dille, pois a miña filla tatúa tal, e dille como vai ser esta tua filla? Claro, que xa sigo eu quero conseguir cita con ela. Bueno, están orgullosísimos, sí. Que pasa o feito de que vayan por aí e me conozcan en outros lados. O que pasa que, a ver, eu entendo, ao final, como a pais, o mundo do tatu, que hai anos estaba como tan mal visto, que non era unha profesión como tal, pois dalle medo. Eu entendo que como a pai dache medo, e ao mellor dis, pois prefería outra cousa para o meu fillo e tal, pero que bonito dicir, pois mira, justache para adiante, mira, cando sale ben, pois ao final, claro que justa. Mira, máis cartos. Tatuaje máis caro que pudestes facer? Seguro que foi cando fostes fora, ou o mellor, non? Sí, bueno, vamos falar aquí en España. Claro, é que tamén hai xente que se fai varios a vez. Ou no mesmo día? Claro. No, pero así en plan un grande. O que fixeras todo... Pois...
1000. 1000 euros. Sí. Cantas horas tens que estar para cobrar 1000 euros por un tatu? Unhas cuantas. Ou Sí, non? unhas cuantas. Ou non, Sí, mellor sí, é que sí. depende, non? Haberá xente que nunca te atopastes con xente que dixo, pois é moi caro ou... Non todos os tatuajes son de 1000 euros, Non, pero tú vestes comentarios deso, de que caro ou... Eu penso que a xente que me sigue valora o meu traballo. E ti mesma tens que valoralo ao final. Sí, eu teño, eu penso que os meus tatuajes, o sea, eu penso que non hai nada caro nin barato. Eu penso que, pois, ao mellor hai xente que non se pode permitir, pero eu non vou a dicir, pois, O tal regalo coche porque... é caro. Non, eu non me podo permitir. Eu penso que os meus tatuajes, que a xente paga o que valen. Sí. Ao final eu si que teño ao mellor un precio un pouco máis alto que outra xente, pero tamén o resultado vai ser moito mellor e vai perdurar moito mellor co tempo. E ao final estarte tatuando ou ir a un servicio dunha persona ao final que xa ten unha trayectoria, a experiencia de decir o local que te están ofrecendo, todo eso se paga. Sí, A experiencia é todo. Sí, O sea, sí, non é claro. só o produto. Eu fui mellorando todos estes anos e bueno, pois ao final os meus tatuajes foron evolucionando tamén. Sí. Entonces eu penso que o precio ten que ir un pouquiño acorde a iso. Sí, Que totalmente. tampouco é nada do outro mundo, Xa. Fora, entendo, cando foses a traballar fora, o precio é moito máis caro, claro. Sí. Alá, canto pode subir máis tatuarse? Bueno, é que a verdade que, o sea, foron tatuajes pequeniños, pero ao mellor o mínimo fora, pois son 300 euros. O mínimo. O mínimo. Que opinas, por exemplo, da xente esta Cando que... aquí pos 80. 80, bueno, esta xente que fai promocións, 3 tatuajes pequenos, 50 euros. Iso que? Porque che vi un vídeo aí pouco de, vaya, estuvo moi ben o gancho, que dixen, isto non pode ser. A ver, bueno, están tirando os tatuajes, están acabando co mercado dos tatuajes. Eu creo que é que non valoran o seu propio traballo, non? É que eso non é sostenible, entre que hai que pagar tantas cousas, tantos impuestos, tantos gastos e todo. Bueno, ao final o resultado, obviamente, depois gastan o doble, porque depois teñen que vir borralo e din, claro, pero é que borralo, tantas sesións, vou a gastar tanto, canto me vai salir o tatuaje? Fixéralo ben nun sitio, pagaras ao primeiro, fixéralo ben. Pero creo que é un pouco a impulsividade, non? De que a xente quere algo ya, hoxe en día temos esa mente de que queremos algo ya, e o primeiro tal vas, e despois diste mierda, porque un tatuaje non é comprar un pantalón non che vale, devolves, sabes? Pero creo que é un pouco eso o non saber ou a inmediatez da xente. Sí, bueno, hai xente que sí que o valora, o sea, eu penso que o meu público sí que valora os meus tatuajes e outras veces cando preguntan ao estudio, ola, mira, eu estou preguntando que neste estudio cóbrame tanto a ver canto mo deixades vos. Sí, é como a plaza, a feira, a feirar. Isto non é un regateo, o sea, se ti queres levar un tatuaje meu, pois lévalo, sí, pero ir andar comparando un do outro, non, eu quero que valoren o tatuaje que van a levar. Claro, é que ti queres ao final que leven un tatuaje teu por ti, porque lle gusta como traballas ti, non porque és máis barata que outra persona, que é máis lógico, non? Pero bueno, hai xente de todo. Vale, tatuaje máis caro. É o máis raro que che pediron? A ver, sí que me pediron cousas raras. Sí. Non sei, un ataúd pode ser raro. A unha persona que traballa na funeraria. Bueno, é un recuerdo, en plan... Ves, eu, por exemplo, ese tipo de tatuajes en estilo así, en old school, en tradis, sí que o teño visto, pero mellor así en línea fina. Logo, un grifo. Sí? A un fontanero. Me sonas. Bueno, pero non é tan raro un grifo a un fontanero, non? É como, non sei. Pero do taúd en línea fina. Bueno, fixen percebes, xouviñas... pero molan. Mariquitas... Bueno, pero non é tan raro. Un porquiño, porque ten unha empresa de charcuterías, embutidos, e fixen un porquiño personalizado, con gafas e con tutú que fai referencia á súa filla, e o fillo fixeno con un mando da Play.
O sea, a xente sigue tatuando cousas que simbolizan algo. Sí e non. Hai xente... O outro, ala, me gusta a pizza, me tatúo unha pizza, non? Por exemplo. Sí. Sí. Ao mellor a xente cando xa ten varios tatuajes xa non pensa tanto. Ven un dibuixo que lle gusta e fano. Pero a xente cando é o primeiro sí que o pensa moito. Xa, despois vai todo... Non? Sí. Dunha vez que arrancas é como o anuncio este das Pringles. Cando haces pop, ya non stop, non? É como que nunca paras. Isto che preguntara, me acordo... Bueno, non che preguntara, mo contaras ti cando fora o teu estudio cousas que non che gustan dun tatuador que ves en Instagram. Que cousas ves ti en Instagram dos tatuadores que non che gustan? A ver... Tatuador barra A. Tatuador. Sí. Bueno, a min... Bueno, eu que sei, cada un fai o que quere. A min gustame, pois, por exemplo, seguir a perfiles onde eu gustame ver o que fan, o seu traballo. Sí. A mí non me gusta ver a vida dos demais. Xa. Entón, Pa iso no perfil privado. Claro. Diferenciar un pouco o perfil da empresa co de... sí que é certo que agora chégase máis á xente se se mostra máis un A mismo e persona, tal, pero a min o feito de andar fardando, por así decirlo, de me vou de vacaciones e alquilo un coche e tal, eso non me gusta. É que iso máis o que dis ti, diferenciar un pouco a conta do traballo que a conta... É que hai que ser un pouco humilde, non sei, o mellor, pois, hai xente que aforra para facerse un tatuaje e despois ti vas a presumir con cousas, non o vexo ben. Xa, eso non che gusta. Non. E algún tatuador daqui de Galicia que vexas que faja eso? Que non che guste? Ai, algo, o sea, seguramente che teña salido algún. Sí. Que... Hai... Bueno, Darías non nombre? sei. Non. No, pero dá algunha pista. Pois mira... Pero eu sigo moitos, Sí. E hai moitos que fan eso, Moitos. Sí. Hai algún... Mira, é máis. Eu abrín a agenda... Ahora vai a cantar claro, ahora vas a cantar claro, ahora aí vai, está arrancando. Resulta que hai un tatuador en concreto que tira moitas pullitas hacia min. Eu non sei por qué, pero desde o momento que lle fixo a pregunta, a min veme unha persona a mente porque creo que chocaríades moito. Pois mira, supuestamente levábamos ben, Sí. pola miña parte, polo menos. E a mí gustame levarme ben con xente do mismo Do gremio. mundo do gremio, va. Porque sempre se pode aprender e axudarnos, e hai pois, este material novo, ou saleu isto, ou esta normativa. Bueno, pois resulta de que eu pois non penso mal de nadie, pero mándanme, seguidores meus, mándanme unha captura. Sara, mira, eu creo que isto vai por ti. Por que dixo? Pois, por exemplo, despois de eu abrir a agenda, e pecheina, non, no día, resulta que publica un día salindo de traballar un sábado ás 10 da noite a outra persona. Si la gente trabajase tanto como yo, non habría tanta agenda cerrada. Entón, É que eso, mas se o subí o mesmo día é como... Mira, xa primeiro para empezar, se tes que traballar un sábado e un domingo hasta as 12 da noite, quer dicir que pola semana non tes traballo. Porque non vas estar todos os santos días da semana tatuando. Sí. Hai que diseñar, hai que gestionar outras cousas, e eso non o creo. Logo, respondín, gustaríame, mandaronme esta captura, gustaríame preguntarche se vai por min. Pero dixeste a persona? Sí. Ai, que huevos lle Porque eu pasa. antes de pensar mal de ti, Sí. quero saber se vai por min ou non, porque non conozo a nadie que teña a agenda cerrada. Entón, intuyo un pouco. Ai, no, Sara, iba a poner que era excepto por ti. Hai algún tatuador sí. que tiene a agenda cerrada, pero Non hai é nin excepto que. por ti. Eso che quería dicir, porque unha persona que non traballa non pode abrir 2 estudios con tanto gasto, tanta inversión, non podería conseguir eso. Xa. Ai, no, yo sei que trabajas mucho, tal, ou sí, porque para ter toda a xente que teño non se consigue sino Do traballo. aire.
Que despois, deixame que faga un inciso, hai moita xente, e ainda hai pouco falén, que cada vez que hai un negocio, e vai ben, anda en outra cousa. Anda en outra cousa. É a frase que máis escuito. Dixo, non podes pensar que esa persona co seu esfuerzo vai ben e factura. É máis fácil pensar, anda en outra cousa. Eso quen o di? A persona mellor que el, co seu traballo, non é capaz de conseguir o que conseguiu ese. Sí. Que haberá xente que anda en outra cousa, seguramente. Pero bueno, non todo o mundo, e hai xente que co seu traballo consigue esas cousas. Pois sí, bueno, deixei no un lado eso. Pero despois resulta que sigue, claro, dime ti, quen fai cans por aquí, que tatuador se ve tantos cans aquí en Galicia? Eu vejo a ti. Vesmos a min? Vale. Unha historia, se ve unha historia, isto de un tatuaje dun can de un tatuador doutra parte do mundo. Sí. Para que veáis, isto é un buen tatuaje de un perro. Ala, mo mandan, xa... Dando de menos o teu. Sí, e dixo eu. A santo de que te tes que meter? Intenta mellorar ti os teus, pois que tomen exemplo para que non che pidan cita a ti e intenta melloralos. En vez de falar do traballo del, ten que falar do traballo doutro. É moi pesado, tío. Tatúa en Coruña? Ou en Santiago? Tatúa na provincia da Coruña. É un home. É un home. Sí, é un home. Si, total, polo que estás contando, se ve isto, vais saber que é el. Si, xa sabe. Que estilo tatúa? Porque eu creo que sei, non sei por que creo que sei que é. Pois mira, o que moito abarca, pouco fai ben, non é? Si, ou sea, tatúa moitas cousas. Todo. Todo que ven á rede peixe. Esa frase me gusta moito, que dixo moitas veces. Mira, pois no, porque o que penso eu, non sei por qué, tatúa realismo. E tatúa ben, gústame como tatúa ese chaval, sempre me gustou, pero sí que últimamente lle estou vendo vídeos que non veñen moito a caso. Que fai unha hora dalle por facer moitas cousas, aparte de tatuajes. Non sei, tampouco Depois en tanta privado. xente. Depois en privado. Eu non canto, claro que canten, claro, os invitados. Non vai a ser. Pois que mal esa xente. Ai, sí, de verdade, é fatal. Ao principio eu sei de xente cercana que dicía... Pois tías que dicir, pois é tal, é tumba, non te vayas a tatuar con el. Non lle quero dar publicidade, verdade, Pero eu sei de xente que el decíalle, eu admiro moito a Sara, ojalá chegar a ser como ela, tatúa increíble, para min é a mellor tatuadora do mundo. Non sei en que momento pasou de eso a tirarme pullitas. Pois non o entendo. Pois, se nos estás vendo, darnos unha explicación. Señor X, non? Que bueno, mía, de verdad. Pois eso, cousas que odias dun tatuador en Instagram, pois, esas cousas, por exemplo, que ande tirando mierda, non, de compañeiros, que falen do seu traballo. E claro, esta non me vas a contestar. Un tatuador que dixas, non me gusta nada. Nada. É que... A ver, sigo... A maioría de cuantas que sigo son xente que me gusta o que fan. Pero mellor xente que che salga... E non conoso... Tampouco conoso tantos tatuadores que hai por aquí. Xa, a ver, hai moitos. Non che sabería decir. É que os que che gusta xa non os sigues. Claro. Eu... Definitivamente. Seguía un chico... Empecé a seguir pola muller. E agora está tatuando... El era de Sevilla. Andrés Brown, creo que é Brown Tattoo, sonache? Non. Eu conocía pola muller, porque a muller é influencer e me gustaba moito, e chamase ela, non sei, ele é tatuador e tatuaba en Sevilla, e agora fui para Os Ángeles e tatúa ali, e tamén é línea fina, e me encanta como tatúa ese. Igual lo sigo, pero é que polos nombres... Xa, eu sen que era algo de Brown ou algo así, era para ver, curiosidade miña, ver se o conocías. Mira, normalmente, cando acabo de facer as preguntas aos invitados, fago un xogo que se chama Escolle e sufre. Que tes que escoller unha das cousas e a ver, creo que sei o que vas a contestar, pero mellor sorpréndesme. Tes que elegir tatuar algo que non che guste,
pero facturar o doble, o sea, quero dicir sempre, Sempre. ou seguir tatuando as cousas que che gustan e facturar a mitad. Complicado. Pois esa última, sí. Eu penso que... Porque, aínda que me gusta o meu traballo, o sea, obviamente, sempre, o sea, é a miña pasión, pero hai veces que, claro, cando te saturas tanto, todos os días, tantas horas, despois de traballar, ao chegar a casa, hai que diseñar, falar ca xente, satúrame ás veces, teño que collerme algún descanso. Entonces, se aínda por enriba tuveran que ser cousas que non me gustaran para nada e que me rompería a cabeza, pues acabaría toda. Entonces, prefieres eso e facturar a mitad. Facer cousas que me gustan. Como vas a pagar semejante local que armaste, non? Bueno, pois... Eu supoñer, tampouco. Sí. Pero bueno, justamente porque ao final ti és fiel ao que ti faz e ao que defendes, non? Que é a túa maneira de tatuar. Vale, se ti tens que quedar solo con unha, os tatuajes ou a música tecno nos festivales? Ai. Pois, mira. A outra desaparece completamente da tua vida, Bueno, os tatuajes danme de comer, obviamente. E a música tecno, o sea, flipan os festivales, pero máis de 2 días non aguanto. É demasiado. Eu cada vez que vexo vídeos tal, digo, mima, por qué? Bum, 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 bum. Eu creo que media hora ali me estalaría a cabeza. É un momento, despois de estar tanto traballando, aínda que sexa domingo, non desconectas. Aínda que vayas de vacacións 3 días, non desconectas. Non, porque ao final a xente que che fala por Instagram, que se tens que seguir pensando nos dibujos, tal, ao final... E aí estás, sin móvil, libre de todo, e paz. Ves, pero se fora un festival de música clásica tamén desconectabas. Bueno, igual me dormí un pouco. Quedaste cos tatuajes. Sí. Ao final é o que diste o que che dá de comer. E serías capaz de vivir sin música? Sin música? Eu penso que eso é algo vital para todo o mundo. Sí. Faiche recordar momentos, sentimentos, non sei, pode estar... A mí gustame moito a música, sí. É o que diste ao final desconectar tamén, non? Sí. Pois agora, para ir cerrando, non sei se che queda algunha cousa no tinteiro, por dicir. Iso depois ao final. Vamos a facer un último xogo, que son as tarjetas que teño unhas preguntas random, así que non veñen nunca a caso. Vale a ler a cámara e vale a contestar. Vale. Que che parece? Collete por aí... Azul, a vendo rosa, non? Mi postura favorita para dormir. Para dormir? Bueno, unha vez contestou unha cousa moi rara. Non ves que as preguntas son unha chorrada? A ver, pois a cucharita. Sí? Pero ao revés, teño que facer... Como ao revés? Eu é quen teño que abrazar a... Eu tamén! Gústame máis estar así, non? Sí, a mí tamén. A mí gustame como faja, pero teño que facer... Ti és máis de agarrar que che agarren. No, a mí gustame que me agarren, pero como non o fan, teño que... Vale, tens que ir ti. Moi mal, agarrar rapasa. Mira, e agora, tes que nominar a unha persona para que veña a cantar claro, e telo que dicir mirando a cámara. Pois nomino a tal para que veña aquí a cantar claro. A quen nominarías? Podería nominar ao meu novio Carlos, que... Sí? Sí. E crees que viría? Iso xa non o sei. Pero entonces vou tirar por outro lado. A ver, sorpresa. E vou nominar a Melisa. A Melisa? Melisa Pérez. Melisa... vale. Pois mándalle un mensaje á cámara. Melisa, xa podes vir cando queiras, aquí tratanche moi ben. E a encantadora Alba. Pois a ver se acepta o reto. Vale, así, algo para cerrar, un mensaje que queiras así mandarlle a xente, un mensaje que queiras... Vou abrir a agenda para Cando? O 20 O 20 de que? 20 de junio. Hai que subir o vídeo antes do 20 de junio, non sei se nos dará tempo. Vai ser presencial en Santiago, todo o mundo que veña, vai ser sin colas, ves, colles un tique e depois xa nos poñemos en contacto contigo.
ese día, claro, eu son do Camiño, entón só vai ser vir e marchar. E o día 21 vai ser online, vamos a abrir online. Pois xa queda aí o mensaje aí lanzado, a entrevista non sei cando se lanzará, pero este mensaje hai que lanzalo xa, que se entere todo o mundo. E debos a tatuar claro con esta muller. E así eso, o típico mensaje así para cerrar unha entrevista bonita, que lle dirías a xente que está empezando en un mundo, non de tato, dun traballo mellor que é complicado, e non mon tal, un mensaje po teu yo do pasado, algo bonito así sentimental para cerrar. Pois eu penso que cando che gusta algo, aínda que haxa xente que che diga o contrario, sigue luchando, que cando unha persona o fai con gusto, vai triunfar máis, vai chegar máis lonxe. Sí. Así que non se rindan nunca, que ao final Dios dá sempre o que un siembra. Non serás ti destas que agora está moi de moda que creen en Dios? Non, bueno... Porque esa frase sonou a Dios sempre. Está moi de moda agora o de, non, entre en Instagram, Dios, tal, sí. No, é un dito que se É un di, dito, eu repito. é un dito moi gallego, moi, sí. os gallegos temos moito desto de decir frases feitas, pero ti non, dese non. Non son moito, verdad? Pero que maneira tan bonita de cerrar unha entrevista. Eu non creo en Dios. Bueno, non se pode decir tampouco. Nah. Pero bueno. Que vaya ben todo. Sí, que vaya ben, hai que traballar moito, que é un país moi complicado. Sí, hai moito impuesto que pagar. Moitas cousas, sí. E hai que declarar todo, En ve nada. En ve nada, Si non se pode ter nada o día de mañá. No, se queres ir a pedir unha hipoteca, bueno, ti tes unha boa nómina. Vanche dar. Bueno, pois moitas gracias por vir, tiña moita gana, creo que quedou todo moi claro, moi ben explicado. Moitas gracias a ti, Alba, estuve moi a gusto, verdad? Estabas nerviosa, que dicías, eu falar en cámara, tal. Sí, non me gusta, pero bueno, alégrome de vir. Ah, que guai, pois moitas gracias. Hasta aquí o Cantaclar de hoxe.